O leito rochoso que quedou ao descuberto no espazo da antiga praia da Carabuxeira volverá a estar soterrado. O Concello de Sanxenxo comezou a primeira fase para a rexeneración do areal. A intervención devolverá á praia 10.000 metros cúbicos de area. Y hoy lo que estamos haciendo en la playa de Carabuxeira es la arena de la propia playa, a través de una draga con unos tubos, extraerla para volver a tener playa como se requiere en Carabuxeira. Una draga que está ahora pues sacando arena, de, como digo, de la que se escapó de aquí de la playa de Carabuxeira, a 2 metros de profundidad, y ven un tubo que está saliendo con un 40% de arena y un 60% de agua, porque si saliera más arena que agua no sería posible extraerla para aquí, es lo que me comentaron los técnicos. Nesta primeira fase instalaranse unhas estruturas que permitirán recuperar a area da praia e evitar que as correntes volvan a desprazala. Las estructuras que vamos a poner de contención de arena no son estructuras definitivas, sino que son unas estructuras que se llaman geotubos, que son unas estructuras geotextiles que las rellenamos de la propia arena y esas estructuras son las que nos van a dar, digamos, apoyo para que la playa se sostenga. A segunda fase completarase co aporte doutros 15.000 metros cúbicos de area e cos soportes definitivos. En la segunda fase, en el tema de las estructuras marítimas, sustituir estos geotubos provisionales, digamos, por unas rampas de mampostería, unas rampas de hormigón y escollera que quedarán semisumergidas, o sea, solo se verán en marea baja. Con estes traballos dáse resposta a unha demanda con máis de 20 anos de historia dos veciños da Carabuxeira. A previsión é que a primeira fase estea rematada antes do verán.